prepararon a canción dunha bruxa que se chama Winnie. Enseñémosla a vosotros alguna vez? No. E un gatito que se chama Wilbur. E os nenos de segundo, de primeiro non o levan na cabeza, pero eles levan isto é Winnie e cando se den a volta por detrás é Wilbur o gatito, vale? E se queréis acompañar os movimentos que fan eles, podéis ser tamén,